Punto 8, rogos e preguntas. Voceira do Grupo de Goberno ten a palabra. As preguntas do Bloque Nacionalista Galego sobre as emisións da fábrica de Betanzos HB. Cando se reciba aviso no Concello sobre algunha emisión á Policía Local, acude a realizar as comprobacións oportunas e, de ser o caso, como aconteceu no mes de xaneiro de 2018, trasládase unha notificación ao Laboratorio de Medio Ambiente de Galicia. Respecto ao contador do 800 aniversario, o custe deste elemento foi de 3.200 euros e retirarase unha vez finalice o ano 2019. Sobre os orzamentos, a previsión do Goberno local é entregar unha proposta de orzamentos aos grupos da corporación seguindo os trámites recollidos no Regulamento Orgánico Municipal. Respecto ao Parking Express, estánse iniciando os trámites para contratar a redacción dun Plan Municipal de Mobilidade no que se inclúa un apartado específico da mobilidade e estacionamento no casco histórico, tendo en conta as achegas e propostas recibidas tanto en xuntanzas con veciños como dos grupos políticos e das enquisas realizadas. Sobre as obras da Ribeira. Segundo as previsións de Fomento, as obras pendentes serán no inicio da primavera, debido á climatoloxía. Respostas ás preguntas de Betanzos Novo. Sobre a sentencia dun operario da hora. Logo da supresión da concesión acordada por este pleno, os dous traballadores da concesión presentaron unha demanda. A día de hoxe xa hai unha sentencia que foi recorrida polo Concello seguindo os criterios dos xuristas do Concello, sendo este o primeiro caso destas características dado no Concello. A dita sentenza dá a posibilidade da indemnización ou da readmisión. Mentras a sentenza non sexa firme, o traballador pediu que se executase de forma cautelar e o Concello optou pola readmisión. Respecto á área canina, unha vez rematada a área de autocaravanas, rematarase esta infraestructura. Sobre a beirarrúa na Ribeira. A avería non é debido a unha fuga de auga, foi un atasco na rede de saneamento na zona de afección de Fomento. En próximas datas, repoñerase o pavimento. Respecto ás emisións da fábrica Betanzos HB. Cando se reciba aviso no Concello sobre unha emisión, a Policía Local acude a realizar as comprobacións oportunas e, de ser o caso, como aconteceu no mes de xaneiro de 2018, trasládase unha notificación ao Laboratorio de Medio Ambiente de Galicia. Bueno, dada a hora, pídolles que acheguen as preguntas e os rogos deste pleno e daráselles resposta no seguinte. Sin máis temas que tratar, levántase a sesión.